Boas tardes a todos e a todas, benvidos. Primeiro, darvos as gracias pola vosa asistencia e pedir disculpas polo cambio de ubicación que tivemos que facer aí de última hora por causas axenas á nosa vontade. Bueno, dende a banca organizamos esta xornada porque nos parece, somos conscientes da importancia e da trascendencia que ten a reforma que vai entrar en vigor nesta campaña. Por eso, queríamos colaborar tamén, parecíanos oportuno, además aproveitando a celebración da Feira de Gandagro, para trasladar información xa coas últimas novas, a piques de empezar a campaña, para que seña unha xornada de proveito e entre todos consigamos facer desta campaña, optimizala da mellor maneira posible, incrementando os importes a percibir das distintas líneas de axudas e minimizando os erros, non? Por eso tamén, a nivel interno, desde os nosos equipos de tramitacións, tamén faremos un esforzo importante en formación. Dito isto, primeiro quería agradecerlle á Fundación Semana Verde, además representada polo seu director, por Ricardo Durán, o que nos facilitara esta xornada e máis aproveitando a celebración da Feira Cimal Gandagro. En segundo lugar, quixera agradecerlle tamén á Consellería do Medio Rural a súa colaboración. Primeiro, na persoa do seu director xeral José Balseiros, director xeral de Gandaría, Agricultura e Industrias Agroalimentarias. Por suposto, tamén, agradecerlle a José Luís Acción, jefe de servicio do FOGA, que xa leva unhas cantas reformas, supoño, que nos parecía o perfil idóneo para trasladarnos as últimas novas e os aspectos máis relevantes desta reforma. Quixera tamén aproveitar para agradecer ao meu compañeiro Marcos Díaz, que é a persona que a nivel interno do banco leva o peso da coordinación da campaña. Nada máis, dito isto, voulle ceder a palabra a José Balseiros, o director xeral, que será quen inaugure esta xornada. Moi ben, Jesús, moitísimas gracias a todos. Gracias aos que fixestes o esforzo de vir, de comparecer nestas xornadas tremendamente importantes desde o noso punto de vista, e quero agradecerlle en primeiro lugar a Jesús Combarro, que é a persoa que todos temos visible en canto á sección de agro dentro da entidade A Banca, tamén a Marcos, por suposto, a quen compadezo por o reto que lle espera, ademais representantes da entidade tamén A Banca. Agradecerlle, por suposto, a Ricardo da Fundación Semana Verde que ceda estas instalacións e que colabore activamente para que se poidan producir este tipo de charlas que nos entendemos moi interesantes. E tamén agradecerlle, como non, a José Luís Acción Porto, o noso jefe de servicio do FOGA, donde tamén eu son director, iba a decir, non vou decir, tamén eu son director aí, e aseguro-vos que quedades nas millores mans. Digo porque por dúas cuestións que non son menores. Primeiro, a banca hai que agradecerlle porque é un actor principal na Fundación Semana Verde de Galicia e tamén quixo estar aquí participando e colaborando neste certamen de Cimal Gandagro e tamén está apostando moito pola formación e pola difusión da nova PAC. Como dixeronme que tiña moi pouquiño tempo, vou no resumir. Podería decir moitas máis cousas, pero seguramente algúns dos que estades aquí xa me escoitastes a miña intervención en moitas das charlas que estivemos e seguimos dando por aí adiante relacionadas coa nova PAC. Pero esta non é unha PAC calquera, esta non é unha PAC de continuidade, esta non é unha PAC de faime a PAC, tramítama e xa Dios dirá. Hai que sentarse, amigos. Nós estamos lle dicindo aos solicitantes, aos beneficiarios da PAC, que reflexionen, que se formen, que se informen, que nos utilicen. Pero cando vaiades ás entidades colaboradoras como a banca, cando vaiades ás entidades tramitadoras, calqueras outras que sexan, tendes que ir con un concepto claro, porque isto non é copiar a PAC do ano pasado. Esta é unha PAC absolutamente distinta, absolutamente novedosa,
con un montón de regulamentos novos, con algúns regulamentos externos que tamén lle influyen e con unha lei absolutamente distinta. Esta é unha PAC absolutamente exigente no sentido dos compromisos. Vai haber axudas, pero vai haber que obter esas axudas a cambio de cumplir determinadas condicionalidades, determinadas prácticas agroambientales, etc. Por lo tanto, para ter éxito, para que sexades beneficiarios últimos e definitivos das axudas que vos corresponden, tendes que vos tomar conciencia de que ter claramente o que vades a poñer nesa solicitude e facilitarlle as cousas, porque ao final os tramitadores, sea a banca, sean outros, teñen que ter claro que é o que vos queredes pedir, porque os titulares da explotación e os que sabedes a realidade, os que sabedes que tipo de orientación productiva vades a escoller, que tipo de coesquema vades a priorizar, que tipo de práctica vades a poñer, en que fincas e con que gando, etc., en función, insisto, das orientacións productivas que sea, sodes vos. Tendes que pararvos este ano para facer unha boa solicitude e para que os tramitadores lle den ese trámite a vosa solicitude e que ao final teña o resultado que todos estades deseando. Nós tamén, porque os cartos queremos que se queden aquí, en Galicia, queremos que se queden nos que vades a ter que facer esas prácticas e nos que vades a ter que cumprir eses requisitos, que para eso sodes merecedores delas. Axudádenos, porque despois non vale botarlle a culpa ou a entidade tramitadora que vos lo fixo mal ou a administración autonómica que non vos la veu con vos ollos, pero agora xa ven as máquinas, eso está todo informatizado, digitalizado, xa hai uns procesos puramente digitalizados nos que a man das persoas xa decide moi pouco. Por eso, quero insistir moito nesto, é moi importante que vos paredes, é moi importante que yo digades aos vosos veciños, aos vosos conocidos, aos vosos familiares. Isto non é unha PAC máis, é unha PAC complicada, sobre todo porque é novedosa, sobre todo porque trae aparexadas cuestións e compromisos novedosos, non? Pero, ao fin e ao cabo, se vos poñedes da vosa parte, as entidades estou seguro que van poñer, pois, ao final, salirán ben as cosas. Quero agradecerlle á banca, porque o merece, insisto, por o papel que xoga aquí dentro da Fundación da Semana Verde de Galicia, por o papel, polo interés de estar presente aquí neste certamen e organizar esta charla para transmitir aos seus potenciales clientes, pero ao final beneficiarios tamén desa nova política agraria común. Quero agradecerlle máis e recoñecer aquí públicamente que son a entidade colaboradora que maior número de solicitudes da PAC que tramita. Creo que están por encima das 7.000 solicitudes, pero o que é máis importante, eu creo que, se non me recordo mal dos números, creo que están por encima das 12.000 domiciliacións das axudas da PAC. Dadevos de conta que hai alrededor de 25.000 solicitudes, polo tanto, están alrededor do 50% de potenciales clientes, pero ao final beneficiarios desa solicitude única da PAC. Por lo tanto, hai que agradecerlle, porque é un esforzo que a Administración non dá feito. A Administración por sí mesma sería incapaz de facer esas solicitudes, de tramitalas e darlle a tramitación que se corresponde, pero gracias ás entidades colaboradoras, como a banca e outras, pero principalmente a banca, porque para iso ten esa posición e ese número de solicitudes e ese porcentaxe de domiciliacións, non? Bueno, temos que estar moi agradecidos, e eu yo estou e yo transmito no nombre da Consellería da Xunta de Galicia, porque, volvo a repetir, sin eles non sería tan fácil. Así que vos axudádelle porque vai a vos que cobredes esas axudas na porcentaxe total que vos corresponda, sin que se vexa mermado o importe ou reducido, e a nós, porque canto máis sexamos capaces de xestionar estas axudas, máis estaremos en disposición de poder demandar outras ou de outro tipo ou de maior intensidade. Cando se devolven cartos ou fondos europeos, é moi fácil acusar pois as entidades tramitadoras ou as administracións, pero ao final fagamos un examen de conciencia, porque a entidade tramitadora ou a entidade colaboradora non vai saber que recintos vades a poñer a cultivo rotativo, que recinto vades a poñer con que crotales para pastoreo, en fin, son cuestións que esta vez, por lo menos esta vez, tendes que sentarvos, vale? E eu xa remato, insisto, quedades con José Luis Acción, que é a persoa
que me acompañou a min personalmente en varias das charlas que demos ao longo do territorio de Galicia. Quédanos algunha máis, temos próximamente que eu recorde en Santa Comba, en Boimorto, e é unha persona que ademais, teño que dicilo, se presta voluntariamente a facer este tipo de charlas incluso os sábados, que eso nun funcionario, como podedes entender, non é moi fácil de conseguir. Pero José Luis é unha persona vocacional, realmente, é preocupada realmente, e polo tanto estades en boa más, tendes moita sorte. Eu teño que estarlle moi agradecido a José Luis, porque hai moi pouquiña xente da que tirar con estas condicións e con estas características. Gracias á banca, gracias a José Luis, gracias a Ricardo, a Semana Verde, a CIMAC Grandago, este certamen, e gracias a vos por concurrir aquí. Pídovos que sexades transmisores, porque hai tempo de seguir facendo charlas, seguro que a banca estará encantado de facelas, pero temos que garantizarnos entre todo o éxito voso, que ao final é o éxito de todos. Moitas gracias a todos. Queda inaugurado. Gracias. Cedolle xa a palabra a José Luis Acción, a ver se somos capaces de rematar para as 5:30, pois, cando ten lugar a inauguración da feira. José Luis, cando queiras. Bueno, antes decir que calquer pregunta, calquer dúbida que teñades, pois sin problema, levantade a mão, pedide a vez, acercámosvos un micrófono e trataremos de ir resolvendo as dúdas que poidan ir saindo. Nada máis. Hola, boa tarde a todos. Gracias, evidentemente, á banca por facernos esta invitación á Consellería para divulgar a nova PAC. Evidentemente tamén gracias á Fundación Semana Verde, que nos dá tamén a opción, o director evidentemente polas súas palabras de halago que me fai, e sobre todo gracias a vos por estar aquí, evidentemente, porque senón todo o que estamos facendo prácticamente non tería sentido esta divulgación, non? Para non alongala, vamos a entrar no que é a nova PAC. Como veredes, temos unha presentación, é bastante longa, pero a vamos a, digamos, a cortar moito, porque vamos a centrarnos, na medida do posible, nos aspectos que son máis novedosos para vos, que son os que realmente os interesan. Entonces veredes que vou pasar un lote de diapositivas prácticamente, son 142, se lle quitamos as dúas últimas e a primeira, pois son 139, pero, bueno, modelo da nova PAC, digan o que digan, a nova PAC é un continuismo da PAC anterior. É un continuismo, por qué? Porque seguimos sobre dúas vías, seguimos sobre a vía dos dereitos de pago para acceder á axuda, que é a axuda básica a renta, que non deixe de ser un pago básico, e é continuista porque sigue con crecentes exixencias ambientais. Son as dúas cousas. Me remarcan bastante en algúns sitios que hai un elemento diferenciador relativamente potente, é novedoso, pero non é potente. É en relación co tratamento que se dá a muller no caso das incorporacións de agricultoras mozas, que, bueno, a prima que perciben pode ter un incremento dun 15%, pero non deixa de ser novedoso. É importante porque se contempla a muller de forma expresa. O tema género. Bueno, importante tamén o que decimos, porque a parte ambientalista, que antes era o pago verde, que tiñamos que cumplir para cubrir unha parte da axuda, agora é un requisito obligatorio. Agora temos un requisito voluntario, ou unha serie de requisitos ou posibles líneas de axuda voluntarias que están vinculadas a algo que se chama ecorréximenes, que son exigencias de tipo climático, ambiental, bastante estrictas ou máis estrictas, e por aí vai a línea da PAC. Eu levo 30 anos facendo divulgación deste tema e todo vai nese lío, non? Bueno, hai unha serie de obxectivos ambientais, dunha serie de obxectivos sociais, pero vamos ir ao práctico. Para empezar, e pasando un pouco tal, sabedes que antes tiñamos 3 reales decretos. Tiñamos un real decreto das axudas da PAC, que se trasladaban a orden, ou a solicitude única, trasladamos a orden autonómica, tiñamos un real decreto da condicionalidade, tiñamos un real decreto, bueno, tiñamos 4, porque tiñamos tamén o do pago básico, e tiñamos o do SISPAC. Bueno, pois agora, en vez de ter 4, temos 18, dos cales non todos están publicados. De feito, onte publicouse un novo, que é o das penalizacións, non? Bueno, temos a maiores unha lei da PAC, dos planes estratégicos.
Ben, condicións para percibir axudas da PAC? Pois, en principio, das axudas da PAC teñen que cumprir o mesmo ser agricultor ou un gandeiro, non sempre, pero vamos a quedarnos con esta copla, hai PAC para quen non é agricultor ou gandeiro, pero son outras cuestións, e cumprir as condicións de agricultor activo. Ningunha novedade no que respecta, era algo que xa nos viñan exixindo, non? Non vos vou a explicar todo isto de quen é titular dunha explotación agraria ou tal. Todos, normalmente, sodes titulares dunha explotación agraria ou sodes cotitulares dunha explotación agraria ou formades parte dunha entidade que a súa vez é titular ou cotitular dunha explotación agraria, normalmente. Que pasa? Que sí, a explotación ten que estar inscrita no Rexistro Autonómico de Explotacións Agrarias, vale? Vamos a continuar. Hai que realizar unha actividade agraria? Sí, antes tamén, vale? Ben, persoa física, a única diferencia que hai é que antes, para considerarte agricultor activo, era aquel que en principio tiña polo menos o 20% das rentas procedentes do exercicio en actividade agraria. Ahora eso pasa a ser do 25%, pero ven sendo similar, ven sendo bastante similar, non? O sea, os ingresos agrarios superan o 25% dos ingresos totales. Hai excepcións. Non temos un réximen de pequenos agricultores, o réximen de pequenos agricultores que eran aqueles que cobraban menos de 1.250 euros e querían manterse no réximen ou tiñan que declarar como tal, tiñan algunhas excepcións, entre elas pois estaban exentos de cumprir as obrigas da condicionalidade. Minto, que era un error. Non é que estuveran exentos de cumprir as obrigas, non lles era exixible cumplilas, pero podían ter incumplimentos de condicionalidade. Se nun control terreno detectamos algún incumplimiento, incluso teríamos que posiblemente dar traslado dese posible incumprimento ao responsable, ben sea de gandería ou ben sea incluso de medio ambiente. Vale. Que pasa? Que novedade temos agora? Pois agora vai haber un grupo de produtores aos que xa consideramos de antemá como agricultores activos. E son todos aqueles solicitantes da PAC que na campaña pasada tuveron ingresos por pagamentos directos iguales ou inferiores a 5.000 euros. Esos sistemáticamente van a ser considerados agricultores activos. Vale? Vos poño aí dúas cuestións que a xente pregunta. Primeiro, un novo solicitante que non percibiu axudas no ano anterior, que non sexa un cesionario de axudas, non é, aínda que cobre menos de 5.000 euros, non entra dentro da... ten que acreditar a condición de agricultor activo. É exactamente igual un titular de dereitos que non presentara a solicitude única do ano anterior. Se non había dereitos o ano anterior a nombre desta persona, automáticamente ten que acreditar o cumprimento da figura de agricultor activo. Ben, despois en ingresos agrarios hai unha relación de condicións que hai que cumplir, pero son as mesmas que o ano pasado, en principio, e anteriores. Vale? Vamos facer unha serie de comprobacións sobre o tema do cumprimento. Ten que estar dado de alta, evidentemente, no seu caso na Seguridade Social, no último día do plazo, e aproveito para comentaros que o plazo teóricamente este ano tiña que empezar onte, día 1. E de feito está empezado. Que pasa? Que xa sabedes que 1 de marzo, non como era antes, 1 de febreiro, 1 de marzo. Antes iba de 1 de marzo, plazo normal, o 30 de abril, despois sempre o prorrogábamos un pouco, ano pasado rematou o 13 de maio, bueno, e despois tiñamos 15 días normalmente para a modificación das solicitudes. Ahora pasa a iniciarse o 1 de marzo, remata o 31 de maio e hasta o 15 de xuño vai haber do 1 de xuño ao 15 de xuño plazo para modificacións. Pero ten en conta un detalle que é importante, e isto me interesa que o teñades claro. Sabedes que ven a conta con algo que comentábamos Marcos e lle dixen, recórdamo. Sabedes que o control sobre as parcelas se fai mediante o sistema de monitorización. Ese control xa se está facendo. E ahora mesmo estamos nun momento no que estamos salindo xa dos cultivos de inverno. Por qué? Porque o período principal de cultivos en Galicia témolo establecido desde o 15 de xaneiro ao 30 de abril. Pero que pasa? Xa a xente anda eléctrica porque a partir deste mes se van a empezar a preparar os terrenos para os cultivos de primavera-verán. Quen faga millo, millo, quen faga cereal de verán, quen faga outro tipo de cultivo, xa non falo de hortas e tal, nas rotacións que son tradicionales nela,
pois vai a preparar tamén os terrenos, se non os ten preparados xa. Entonces, o importante que vos quero comentar con este é o seguinte: a monitorización vai ter difícil, e me anticipo un pouco o tema, pero creo que é básico, vai ter difícil verificar os cultivos de inverno, en moitos casos. Por qué? Porque está facendo pasadas continuamente, pero non ten información das nosas solicitudes, as vai ter máis adiante. As vai ter cando as fagades, non as modifiquedes. Bueno, pois é moi importante, porque hai un significativo número de erros nos cultivos de inverno, sobre todo porque é a época climática máis desastrosa, donde hai fallos nos cultivos. Entón é importante que utilicedes algo, e vos acostumbredes a usar algo, que é sustitutivo da monitorización como elemento de proba, que son as fotografías xeorreferenciadas. As fotografías xeorreferenciadas son posiblemente o elemento máis importante que ten o agricultor para defender as súas prácticas. O que fixo? Nin a monitorización, porque non chega a ese nivel de precisión. Entendedes a importancia do que vos quero decir? É que, se agora tedes un cultivo de inverno implantado, que sabedes que o ides levantar próximamente, vos recomendo que fagades fotografías xeorreferenciadas. Coa aplicación SGA Foto, que agora vai estar integrada, xa está integrada, na outra aplicación que lle chaman SGA App, que non sei se o sabedes, supoño que sí, que podedes ver o vosso expediente aí. E ides a parcela con esa aplicación, vos poñedes na parcela, lle dades a SGA Foto, bumba, vos saca a fotografía. Ou calquera outra fotografía, outro sistema, Google Fotos, calquera, que vos permita xeorreferenciar as fotografías. Vale? E procurade sacar unhas fotografías que sean algo significativas. Tendo en conta un detalle, se sacades fotografías xeorreferenciadas, as tedes que guardar como tales fotografías, porque se as pasades a un PDF ou as pasades, as incrustades nun documento de Word, se perden os metadatos, se perde a xeorreferenciación e a datación. Vale, entonces vos gardades as fotos na cámara ou donde sea, nun disco duro, donde dé a gana. Procurade telas máis ou menos organizadas e identificadas na SGA Foto. Xa están tal, e se utilizades SGA Foto, cando teñamos o expediente, suben o expediente automáticamente. Vale, ese era un dos detalles que vos quería comentar. Sí. Na SGA App, que sería a que vai a sustituir a SGA Foto, que xa funciona, e a SGA Foto desaparece, se o facedes sobre o expediente do ano pasado, por un lado, seleccionades o recinto que queredes sacar a foto, e se non estades ben orientados ou ben situados, non vos la deixe facer, o cual é moi difícil fallar, ou casi imposible, e aparte deso, cando cheguedes a vosa entidade tramitadora, esperemos seña a banca, non? Esa foto, se a facedes a través desa aplicación asociada ao recinto, xa vai aparecer no expediente deste ano. Pois ahora mismo só podes acceder ao expediente do 22, o do 23 está sin iniciar. Nades no expediente cerrado do 22, ides a tal recinto, con tal referencias impar, seleccionádelo, vai vos poñer en verde cando está ok cerca do recinto e orientado hacia o recinto, sacades dúas fotos de cada recinto, e iso vai vos a deixar demostrar, no caso de que decía José Luis, que a monitorización diga aquí non medrou a erva, porque choveu moito, polo que fora, porque non medrou no seu tempo, e vos dá un error, cando chegue o verán, hai que justificar eso, se non temos a foto, non temos forma de justificarlo, porque xa temos un vídeo botado, por exemplo. Entón non temos forma de ir a febreiro sacar unha foto. Sí, nada, perfecto. Exactamente. Solo por insistir, a fotografía é posible incluso que se convirta nun método, xa se está convertindo nun método habitual este ano, de feito na orden veredes que as vamos a pedir, para xustificar todo, cultivos que a máquina cando fai o monitoreo non é capaz de interpretar. E unha cousa importante a raíz de todo isto, se nunha parcela que declaráchedes e solicitáchedes vinculada a unha axuda, tedes algún problema, un fallo, o que sea, mira, que non me medrou, me fallou aquí, botei tal, bueno, pois é conveniente que nos lo digades a nós, e a ser posible que nos acreditedes que era o que había na parcela e que pasou nesa parcela. Si ti me dis a min que tuveches un problema antes de que eu che diga a ti que tes un problema, ti me estás poñendo tanto do teu problema e me estás informando voluntariamente de que tuveches o problema. Entonces eu eso o teño que ter en conta.
E unha cousa moi importante, que en caso de dúbida, vos teño que dar a razón. Se hai algunha dúbida, teño que darvos a razón e aceptar o que vos decides. Iso é importantísimo. Polo tanto, se tedes fotografía, fetén, pero se tedes algún problema, mira, é que sementei aquí e non me foi, bueno, pois mo dís, mandas un escrito ao Servicio Territorial ou a quen sea, a través da OA correspondiente, advertíndonos de que pasou algo na túa explotación. Sempre poño un exemplo, un lote de agricultores da zona da Coruña, da zona do entorno de Santa Comba, grandes produtores e tal, veu un inverno criminal que en noviembre e en decembre lles barriu todo o raigras que sementaran, sobre todo nas zonas máis húmedas. Van a facer a declaración en abril e me din que sementaron raigras. Amigo, non hai raigras, xa pasou a máquina por riba e ali non veu nada. Que traballo che costaba decir un barbeito ou decirme previamente, mira, metín aquí raigras e se me foi a puñeta. Pero di a verdad. Vale? Iso é importante, que vos anticipedes as nosas decisións e que cando hai un problema ou un erro ou tal, que o fagades. Importante tamén, se podedes ser, que gardedes facturas, albaráns, incluso a veces caixas, que podan xustificar que nun momento dado, sobre todo a factura, fixéchedes un gasto na compra dunha semente ou na utilización dunha maquinaria para facer un determinado traballo. Eso, evidentemente, na semente fácil, o caso da maquinaria pois é máis complexo, non? Porque moitos utilizadedes a vosa propia maquinaria. Bueno, dito isto, avanzamos. Solo aquí en esta presentación hai un tema que ten importancia a partir deste ano, que son os elementos da paisaxe. Pero verémolo, antes eran un incordio. Bueno, actividade anual, esta quedou en blanco. En cambio, por exemplo, no meu ordenador vina en blanco despois de mandárvola. E relleneina. Bueno, teño que agradecerlle tamén ao compañeiro Julián, que é o xefe de servicio territorial de Ourense, que foi o que pasou o traballo de facer toda esta presentación. O sea, o mérito pa que non ten. Ben, aquí na actividade anual era o mismo que tiñamos. O sea, os pastos hai que mantelos, as terras de cultivo hai que mantelas, e en cada caso, e os cultivos permanentes que nos teña, viñedos ou froiteiras ou tal, hai que mantelos. Hai que facer as labores de cultivo apropiadas e hai que facer, no seu caso, as labores de mantemento apropiadas. Pois habrá que facer, no seu caso, podas, habrá que facer labores sobre o terreo que permitan manter o cultivo en condicións ou implantar o cultivo. Bueno, pois iso é o que hai que facer. Mantemento e, no seu caso, o cultivo. Ben, importante o tema dos pastos permanentes. Pastos permanentes, en principio, por recordárvolo, son aqueles que levan implantados a uso pasto durante 5 ou máis anos. Sabedes e sufriríades o cambio de parcelas que tiñades no SISPA como terras de cultivo e que de repente un ano vos aparecen como pasto permanente. Por qué? Eso quere decir que no seu momento declararchedes de forma consecutiva nesa parcela, sin meter ningún outro cultivo agrícola no medio, unha utilización de unha herbácea, normalmente o raigrás. Se me ves declarando un pasto temporal 63, 63, 63, 63, 5 anos, al sexto te va a aparecer como pasto permanente. Eso sempre foi así. Tamén se temos un pasto permanente e lle metemos polo medio un cultivo, nos hemos cargado el pasto permanente, pasa a ter a condición de cultivo, terra de cultivo. Vale. Vamos a continuar. Pastos temporais, terras de cultivo que se empregan para, pero son terras de cultivo, non son pastos, para a produción de erva e forraxes herbáceas espontadas. Pero, iso sí, teñen que ocupar o terreno todo o ano. Vale? Durante 5 anos, que foran incluídos na rotación de cultivos durante 5 anos ou máis, e que foran cavados ou resementados con un tipo de gramíneas ou forraxe. Nun momento dado ti alteras eso e automáticamente rompiches a condición de pasto permanente e se faz eso no medio dun pasto permanente automáticamente pasa a terra de cultivo. Produto 63, pasto de menos de 5 anos. Pasto, ollo, este ano importante, non é o raigrás a secas. Ten que haber unha mezcla de especies forraxeiras. Pode ser raigrás, con trébol, con beza, con calquera, pero ten que haber polo menos 2 especies forraxeiras. Non vale nin o raigrás anual, nin o raigrás permanente. Ningún deles por si solo
é un pasto. Ben, os elementos da paisaxe que vos decía, bueno, pois este ano pasan a ser importantes, xa vamos avanzando a ir ao tal, este ano son importantes cando hasta ahora os elementos da paisaxe eran un incordio, isto foi un viraxe total na comisión. Son un conxunto de elementos que teñen un valor de algún tipo, ambiental, ecolóxico, para a biodiversidade, e normalmente, despois veremos algún exemplo, seguramente cando pasemos agora un poquinho máis adiante. Os principales elementos son eses, sebes e lindes de parcelas de ata 10 metros de ancho. Eso hasta ahora non valía para nada. Árbores illadas ou grupos de árbores con unha superficie máxima de 0,3 hectáreas, o que se chama un bosquete. Charcas, lagoas, estanques naturais, hasta 0,1 hectárea, non se consideran nesto como elementos da paisaxe, nin depósitos de cemento, nin de plástico. Son as illas ou enclaves con vegetación natural ou rochas de hasta 0,1 hectáreas. E as terrazas de retención usocalcos, que aquí non sei se hai, pero bueno, estes elementos agora pasan a ter un valor, porque son elementos que ademais teñen un índice de conversión, o sea, se é un metro lineal, se pasa a superficie por metro cuadrado, teñen un índice de conversión importante. E os respetades, pero cobrades por eles, incluso en hai algún ecorreximen específico vinculado a estes elementos. Vale, e se forman parte dunha superficie de pasto non se van a chamar elementos da paisaxe en por sí, senón elementos da biodiversidade, ou nunha terra de cultivo, cobrades como se fora terra de cultivo. Importante. Aí temos unha discrepancia entre os técnicos. Eu son partidario de delimitalos. Son partidario de delimitalos. Porque non vai haber unha capa de elementos da paisaxe nova no SISPAC, pero si van estar delimitados no SISPAC. Ten en conta que non podemos delimitar nada inferior a 100 metros cuadrados. Pero, por exemplo, se teño unha línea de árboles en Ringleira de hasta 23 metros e tal, podo dibuixar unha línea, e esa línea asocia unha propiedade que é línea de árboles, elemento del paisaje. Vale? Se teño un árbol de un porte importante no medio dun prado ou no medio dunha leira, non un pino, nin un eucalipto, o pino xa tiña que ser bon, pino deses que chaman pinos mansos ou tal. Normalmente son carballos potentes, castiñeiros potentes, convén delimitalos. Por qué? Porque moitas veces temos que ter en conta un detalle. As árbores de borde que sabedes que vos descontábamos no SISPAC e nas axudas por culpa do CAP e toda a historia, pois eso ora pasa a poderse cobrar. Non che vai dar erva, pero que está debaixo paga. Entonces, eso é importante. Non meter calquer porquería. Importantes tamén os muretes de pedra que separan leiras ou prados, ou eso é importante. Ollo, outro tipo de construcións me poñían un día, creo que estaba vos tamén, si foi en Lugo, me falaban dun muro de tal. Os muros en sí, un muro dunha casa, dunha construción, non é un elemento da paisaxe. Un muro de construción é un improductivo, é un improductivo, vale? Está poñéndose de moda, de feito o vin, non teño aquí as fotografías, se non vos las enseñaba algunha, xente que despedregou as súas pradeiras facendo montículos de pedras, rochas grandes en ocasións, montículos de certa entidade, non? E os deixou espallados, certo que son 116 hectáreas de superficie, repartidas entre dous, e esos se convirten en refuxo da fauna. Esos son elementos da paisaxe. En concreto meterei outro día dos morcegos. Dime. Claro, pero por eso vos digo que hai unha viraxe importante. Bueno, pero ahora non. Ahora é completamente ao revés. Antes, mira, o ano pasado o problema que tuvemos é que todo eso tuvemos que pasar ao CAP. Ahora non é CAP. Ahora é coeficiente, antes era coeficiente de admisibilidade de pastos, ahora é coeficiente de subvencionabilidade de pastos. Que cambiou? Nada. Bueno, cambiou algo. Hai un CAP novo. En xeral en Galicia o CAP, somos dos poucos que tuvemos, se incrementou. Pa uns máis, pa outros menos, pero tuvemos máis superficie derivada da revisión do CAP. Vale? Se sigue habendo a posibilidade de que se tedes unha parcela que ahora estaría
con uso matogueira, matorral, que é un uso novo, todo o que era PA ou PR no SISPAC hasta ahora, que non foi declarado nos 5 anos anteriores, todo eso se pasou a un uso matogueira. Vale? E iso non quere decir, claro, evidentemente eran superficies que non xa lles pedíramos que tuveran CAP 0. Vai ter un CAP 0, un CSP actualmente 0, pero se pode recuperar ese CSP. Eso nos pode pasar en estas sillas de biodiversidade que podo ter no medio dun prado ou no medio dun labradío. Podo ter superficies que tiñan ese CAP 0 de hasta, ponlle por caso, oso que decíamos, 3.000 metros cuadrados e tal, bosquetes, que como non, ademais a comisión viña aquí e bumba, nos machacaban as auditorías, pois agora van a ser admisibles, vale? Pasan a ser admisibles. Eso sí, non vale un pinar nin un eucaliptal, ten que ser algo que teña un certo valor. E importante, os elementos da paisaxe non poden estar abandonados. De alguna maneira teñen que estar mantidos e cuidados. Vale? Continuamos. É superficie admisible, computan para cada porcentaxe mínimo de terra de cultivo dedicadas a superficies ou elementos non productivos e te acolles a ese ecorreximen, e computan para ese ecorreximen de espazos de biodiversidade. Inconveniente, que tes obrigación de conservalos. Aquí tedes algúns elementos, algúns exemplos. Árbores de borde, máis árbores de borde, descontados no recinto, seguramente con CAP 0, ahora ese recinto se pode pasar, en vez dun recinto PR, CAP 0 ou tal, ou podemos pasar a un recinto, mellor dito, delimitar como elemento da paisaxe. Unha charca, árbores no medio, esos son elementos, árbores outra vez de borde, e estas son o que computan. O sea, terras en barbeito para a diversidade, aquí non procede porque non hai tal, pero marxes, por exemplo, marxes para a biodiversidade, podemos considerar a franxa de 5 metros que temos que respetar nas marxes das cauces de auga. Aí, todo o máis que podemos facer é utilizalas como superficie para nunca para un cultivo, superficie de aproveitamento herbáceo, podemos facelo, pero nunca podemos cultivar. Pero si en vez de facer eso sí, as temos que cuidar e manter, as dedicamos a marxes de biodiversidade, pois resulta que 6 metros nos van a computar por 2 metros cadrados en factor de ponderación e temos 12 metros cadrados. O sea, computan bastante e se cobra por elas. Aí tedes os distintos exemplos. Vale, por exemplo, 1 metro cadrado de unha charca, lagoa ou tal, pois computa o factor de ponderación en 1,5. Quere decir que se teño 1 metro cadrado de charca, estou tendo 1 metro cuadrado de beneficio de superficie da que me podo beneficiar. 1,5 metros cadrado. 10 metros de superficie de charca son 15 metros de superficie de paisaxe, espacios de biodiversidade. É importante. Sí, dime. Nos lindes dos ríos, eses 5 metros, podense segar sin botar por aí, facer un segar? Segar é un mantemento que podes facer. O único problema que vas a ter, e o discutín onte con un forestal, con un guardia ambiental. Claro, claro. É que hai unhas discrepancias enormes entre eles. Vou contar. Vale, breve, sí, si faz o favor. Resulta que estaba trabajando, triturando, porque tiña malas selvas, como non se pode hacer nada a beira do río, pues tiña lavazas, tiña tal, e como non hai traballo, pues pasei a agricultora. O forestal pilloume, non me sancionou, me dixo que non o podía facer. Entón digo, bueno, na PAC, se me liberar malas selvas, non podo estar metidas na beira do río, que opción me dá? Dixo, bueno, que esta pola biodiversidade, tal, dixo, bueno, no. O 90% é monte, alrededor. Hai sitio para meter paxaros, hai sitio para meter calquera cousa. Non é como sí. Normalmente monte. Sí. Aquí o 90% de Galicia é monte. Vamos a ver, porque a beira dos ríos non van a cambiar de destino mientras nos vivamos, creo, non? No, normalmente non, home, e que pasa? Que eso tamén o vas facer, ou debes facer en un momento concreto do ano, donde normalmente, eso sí, hai que buscar... Xusto. 2 veces ao ano se seca. Ben, pois eso, según a nosa norma, se pode facer. E según a norma de medio ambiente, tamén. Pero seguimos chocando con ese problema. E a solución, pois mira, o primeiro é, se che ven unha sanción, fijarte ben que a sanción diga estrictamente
o que realmente ti estabas facendo. Porque moitas veces a sanción ven, pero o que di non é o que ti fixeches, é o que o guardia interpretou. Entonces aí entramos nunha contradición. Eu o primeiro que faría sería, si falar cos veciños, que tal teño, e en última instancia preguntarlle que podo facer ali. Que podo facer ali? Porque ti podes aproveitar, eso é parte da túa parcela. É parte da túa parcela. Evidentemente, exactamente. É que eso é parte da miña finca, a miña finca é un pastizal, eu isto teño que manter porque estou obrigado por norma a mantelo, e nada máis. E eu que lle tes que decir ao guardia? No, pero hai bastante... Onte precisamente estaba eu con un guardia de medio ambiente que se acaba de jubilar, coincidimos nunha gasolinera e empezamos a falar e tal, e tratamos ese tema. E eu vos digo, a norma esa se contempla, como vedes aquí, estades obrigados a mantelos pola normativa da PAC, e teóricamente a normativa da PAC cumple os requisitos da normativa transversal. É así, é así. Xa sei de máis, xa me chegaron máis Unha casos. pregunta, José Luis. Sí. Aí o factor de ponderación xo vai aplicar directamente a aplicación cando se teclee, non? Sí. Ten que ser, o sea, vamos a ver, o que non podemos poñernos nós é a botar cálculos. A idea é que hai unha versión prevista para mediados deste mes da SGA donde van vir moitos elementos. A SGA é a aplicación de xestión, donde se capturan as solicitudes vosas e todo eso. Bueno, pois aí, sabedes que antiguamente a SGA vos daba unha información relativa aos incumprimentos ou aos cumprimentos no pago verde. Decían, bueno, pois ti coa túa declaración cumples ou non cumples. Eso esperamos que faga tamén para os ecorrexímenes. E un elemento básico é este, de que poda ponderar, que ademais é un dos elementos máis fáciles. Vamos a ver se pode ser así. Se non, bueno, pois buscaremos algunha maneira de que todos podades ter información. Aí ten que estar o FEGA, o sea, eu non me atrevo a facer unha calculadora, porque temos experiencia de facer calculadoras e entre a nosa realidade e a realidade da SGA había unha variación, pero unha pequena variación pode ser peligrosa, por pequena que sea, vale? Bueno, pois isto sí o vai a verificar en principio a propia SGA, non? Vai esta tabla de cómputo de feito no borrador de circular e incluso efectos do SIEX, do Sistema de Información de Explotacións, se contempla esta tabla. Bueno, simplemente recintos inactivos son aqueles que non foron declarados na PAC nos últimos 5 anos, de calquer tipo, teñan o uso que teñan, de terra de cultivo, de pasto permanente, de pasto arbustivo ou de pasto con arboredo. A única circunstancia é que os de pasto arbustivo e pasto con arboredo, se non foron declarados nos últimos 5 anos, pasaron a matogueira, pero sea o que sea, a inactividade aparece recollida normalmente en forma de incidencias. Incidencias asociadas aos recintos, como unha incidencia pero que ten distinto tipo, barbeito abandonado, que pode ser un 199 ou 177, bueno, varios códigos de incidencia. Se eu teño unha incidencia nun recinto destes, o que teño que facer é presentar unha alegación ao SISPAC para levantar a incidencia, vale? E con eso, en principio, bueno, e evidentemente pasar a darlle uso ao recinto, Por exemplo, metíamos esta incidencia, barbecho de máis de 5 años, incluso tiñamos outra que se eliminou, barbeito de máis de 2 anos. Bueno, pois, non pasa nada. Simplemente, se ti o recuperas e tes pensado utilizar ese barbeito para a declaración e facerlle incluso un cultivo, faz unha alegación ao SISPAC e sin máis, non ten outro problema. Nas illas de biodiversidade, neses elementos que vos decía, sede escrupulosos hasta certa medida. Se están no SISPAC, se están no SISPAC, xa están no SISPAC. Se non están no SISPAC, eu, aínda en contra dos meus compañeiros, recomendo que aleguedes. Non pasaría nada, porque nós os imos saber. O problema é que non nos vai ver a máquina, non nos vai ver como tal a monitorización, non vai reconocelos. E vamos a ter que andar mirándoos un por un. E incluso sacadelle unha fotografía xeorreferenciada. Hasta vos digo, hasta sin facer alegación ao SISPAC. Hasta sin facer. Por qué? Porque nós vamos a reconocelo. Vai aparecer na fotografía xeorreferenciada
como tal elemento da paisaxe, vai aparecer a charca ou vai aparecer tal, pero nós vamos a ter a referencia no SISPAC, vámoslo ver, vamos geoposicionados, vamos a ver ese elemento. Vale, eu defendendo que cobredes por algo que non estabades acostumbrados a cobrar, ao contrario, que estabades acostumbrados a despreciar. Pero falo da alegación ao SISPAC, porque actualmente a maioría deles siguen con CSP0 e siguen como PRs, PAs, bueno, pois lle cambiamos o uso e pasa a ser, o metemos na parcela, pasa a estar integrado na parcela, a parcela pasa a ser íntegra, pero ali temos unha línea que nos di, aquí hai árbores en hilera, vale? Ben, tema, a partir de ahora se vai tamén a intensificar a búsqueda e controlar dunha maneira moito máis eficaz o dereito de posesión das parcelas. Vai ser como tiñamos hasta ahora en principio, o sea, solamente estaban obligados a identificar ao propietario aquelas persoas que declaraban unha superficie, un recinto de máis de 2 hectáreas ou unha parcela agrícola de máis de 2 hectáreas, e non eran eles os propietarios, nos tiñan que indicar cal é o propietario, quen é o propietario, se é un veciño tal que lle arrendou, ou é o sogro que lle fixo unha cesión mediante calquer documento, o que fora, pero hai que acreditar en esas parcelas de máis de 2 hectáreas a posesión. Nas outras non é necesario, nós temos un sistema incorporado que é o de parcelas non declarables, que está en SGA, donde calquera que non queira que lle declaren as súas parcelas, non lo di, nós ya metemos aí, e no momento en que vos intentades declarar unha desas parcelas, vos salta unha alarma, di, quieto, esta parcela está no rexistro de recintos non declarables. O levantas de 2 maneiras, unha, levando unha sanción se non aportas nada, porque o declaraches e xa vamos a penalizar se non tes autorización, e outro levantas tendo un documento do propietario que che autoriza a utilizar esa parcela. Vale, pero hai que telo. E a novedade é que vamos a facer un control sobre unha porcentaxe non excesiva, pero sí relativamente alta, de parcelas. O sea, vamos a pedirvos, en xeral, os agricultores de Galicia, facer unha mostra aleatoria de un 1% de todos os declarantes da PAC. E vamos a pedir aleatoriamente a un lote que normalmente será do 10% das parcelas declaradas por ese 1% que nos acrediten en virtude de que documento dispoñen de posesión da parcela. Cando é propia non pasa nada, porque cruzamos con catastro directamente, pero cando non son propias, bueno, podemos cruzar con catastro, pero non sería o sistema idóneo. Vale. Que? Pois a todos os efectos, cando unha finca é de teus pais, para empezar non é túa. Tes que ter algún documento que te vincula a ti con teus pais. Mira, unha das ideas que barallábamos, pero que ao final non parece que non ou da muller, porque ela terá fincas privativas, tipo de ter fincas privativas. A miña proposta era que cando as parcelas eran da propiedade de algún dos membros convivintes da unidade familiar, pois que entre eles formalizaran un documento conforme fulano de tal, propietario de tal, e padre de fulano de tal, autorizo a mi hijo a tal, ou a miña filla, ou a quen sea. Algo así, algo que fora simple. Eu penso que pode valer. Penso. Como mínimo tendríamos que xuntar 2 documentos, se nos vai aí, que sería un certificado completo de empadronamento, donde consten os distintos convivintes da unidade familiar. Eu sería o que faría, para, si me chega a carta, si me chega a petición, un certificado e un documento, mellor dito, firmado polos familiares, convivintes, que teñan parcelas, e o certificado de empadronamento. Conforme, mire, fulano de tal, vivimos todos en esta mesma vivienda e estas fincas son desta persona, estas son desta, e como ve, le aporto la autorización de su uso por parte de todos ellos. Algo así. Temos que darlle forma, Hola. Hai parcelas, no noso caso, que están 3 generacións atrás sin traspasar os dereitos de as herencias. No vosso caso. Hoxe en día hai 50, 60, 70 heredeiros. Ninguén se interesa polas parcelas. As parcelas, a única forma de que estean algo cuidadas
calquera gandeiro, de palabra, as cuide e se preocupe por elas. Se nos exigides algo onde conste que nós temos o dereito desa parcela... Eu non cho vou exigir. A min me están exigindo que cho exija. Sí, pero sabes que desto... Mira, onte tuvemos unha videoconferencia, vou xa entrar nos ecorrexímenes, que é o importante, pero bueno, anticiparon, unha videoconferencia onde mitad dela se dedicou a tratar o fraude. Todo ben derivado da cantidad de fraude que está vendo noutros sitios. Eu aquí xa lles dixen, para cazar a un, matamos, para cazar un lobo que valga, poñamos por caso, matamos 400 bichos. E a ver se un deles que cae é lobo. Por qué? Porque en Galicia vamos a facer máis daño que beneficio, porque se llevamos a quitar a xente esas parcelas por culpa de que non me aporta o documento e que reducimos as explotacións, algunha desaparece, se queda sin PAC. Criterio importante para vos é moito máis importante utilizar as parcelas que cobrar a PAC. Pensa deso, ainda que a PAC é moi importante na maior parte das explotacións. Pero importante é que se tedes as parcelas é porque as necesitades. Cando a xente me preguntaba, teño pensado comprar parcelas e tal, eu pensaba, sí, para cobrar máis PAC. Pero decía sempre, túa explotación necesita máis parcelas. Porque normalmente mo estaba preguntando quen non necesitaba máis parcelas. Tiña explotación aquí, as parcelas a veces estaban a 80, 100, a 200 kilómetros. O importante é que a explotación este ben dimensionada e a PAC que veña pola lógica. Intentaremos evitar que ese problema se nos dé, evidentemente. Non sei como ahora mesmo, non sei como, pero vamos a intentar evitar. De alguna maneira, que? Sí, hola. Sí, sí. E máis, se vos digo que podría ser incluso verbal. En España son legais os contratos verbais. E, de feito, acaba de haber unha sentencia reconocendo un contrato verbal, non me acordo a quen, a dúas personas, nun caso bastante máis complexo que o tema dunhas parcelas. Pero, bueno, nós necesitamos un documento. Necesitamos un documento. De feito, non sei se vos pasamos o documento... Sí, tédelo. Vale. O decreto 1047/2022, do 27 de decembro. Bueno. Hai un Real Decreto do 27 de decembro, o 1047/2022, que o que é un Real Decreto sobre xustificación de réxime de tenza de parcelas. Pero, bueno, ven un pouco a dicir o que estaba falando José Luis. Por sentenza, por testamento, en caso de que a parcela teña unha vivenda, valería un certificado de empadronemento ou recibos de suministración de gas, de luz, de auga, contrato de arrendamento, recibos de renda, xustificación do catastro. Ao final ten que ser un documento. O que nos pedimos na última reunión que tuvemos co Foga, neste caso, non? Foi si podía ser, como en outros casos, en outras xustificacións que nos pedían anteriores, é unha declaración xurada, non? Que poida sustituir a ese contrato verbal, pero aí sería, porque para esos contratos verbales ou para eses acordos, o que falábamos, non? De moitas herencias que hai, que, pois eso, ou sobre todo para estes en precario, non? Pois a declaración xurada por parte do agricultor, que ao final está demostrando que está cultivando esa finca, que a ten limpa, que a mantén, pois unha declaración xurada que realmente a ten, e se nadie demostra o contrario, que poidera valerlle. Vos propoño dúas cousas, solo antes de que se me olviden. Si pode ser, que en algún caso pode ser, vos imaginade que necesitades alquilar unha máquina para facer un traballo en unha leira. A factura do alquiler xa sería unha proba. Por exemplo, que? Había que poñer? Home, identificar a parcela. Identificar a parcela. Fulano de tal, titular de la empresa Mecanizaciones, o que che dé a gana, factura por traballos de labrado ou desbroce na finca tal. Listo. O sea, algo deso xa podería servir para nós, porque me gusta, e aínda que vos meto un pouco un lío na cabeza, pero vai haber un problema, e é o problema daqueles que podan estar, e quero que vos anticipedes, non sei como resolvelo, non o sei, se tedes ideas mo decides,
daqueles que estades utilizando parcelas, pero que resulta que esas parcelas non as podedes poñer na PAC. É evidente que a vos non vos vamos a pedir nada, porque non están na PAC o voso nombre, vale? Pero o que sí pode pasar é que teñades parcelas que o titular non vos quere dar nada por escrito. Eso sí pode pasar. Aí vai estar o fundamento do problema. Vale? Que? Bueno, que realmente eu sei de quen lle dixeron que non as meteran na PAC e as meteu na PAC. E despois se enteraron porque se publica ahora en Catastro, tanto na web de Catastro, no NIF, do titular catastral, lle salen aquelas parcelas que foron declarados na PAC por alguén. Non as que declarou ele, evidentemente. Bueno, isto vos lo deixo quedar así. Seguimos para... Sí, vamos ben, vamos ben. Ben, vamos a empezar ver algo xa relativo ao tema rotacións. Vamos a empezar pola primeira rotación, que é a condicionalidade reforzada. Dúas pinceladas na condicionalidade reforzada. A primeira é que, con pequenos cambios, as obrigas do pago verde, que eran voluntarias hasta entre o ano 2015 ou 2022, eran voluntarias, se non as facías, non cobrabas. Pero iso sí, se decías que as facías, se as facías mal ou non as cumplías, penalizaban. Bueno, pois esas obrigas voluntarias eran obrigas se querías cobrar. Pasan a ser obrigas directamente, se integran na condicionalidade reforzada. En dúas maneiras. Non existía como tal unha rotación de cultivos, aínda que a comisión xo contemplaba, pero nós chamámoslle diversificación de cultivos. Había tres. A diversificación de cultivos, cando tiñas máis de 10 hectáreas de terra de cultivo, o respeto que tiñas que facer, polo menos, diversificar con dous cultivos distintos, o primeiro non podía ter máis do 75%, ocupar máis do 75% da terra de cultivo, e o segundo tiña que supoñer polo menos o 25%. Cando pasabas de 15 hectáreas de terras de cultivo, tiñas que cumplir as obrigas da SIE, Sí, vas a preguntar algo? Ah, vale. Superficie de interés ecolóxico. E o terceiro era os pastos permanentes. Os pastos permanentes xa cumplen en por sí, a efectos do pago verde, e siguen cumplindo. Pero eso ahora pasou a ser obligatorio, de tal maneira que quen teña máis de 10 hectáreas de terra de cultivo ten que cumplir unha serie de requisitos. Integráronse nas BECAN, nas boas condicións agrarias e ambientais da terra. Vale? A maioría do que vamos a ver nas BECAN, o único importante son o tema das franxas de protección de cauces, do respeto dos 5 metros. Me anticipo por algo, que tampouco querían os compañeiros que se incluísen alegacións ás franxas de protección de cauces, pero que é impepinable que se teñan que contemplar, e vos explico por qué. A capa de franxas de protección de cauces pasa a ser unha capa do SISPAC. Que pasa? Que está desastrosamente feita. A fixo o Ministerio de Transición Ecolóxica e é un caos total. Se ti comparas a capa cos ríos de Galicia, que son os cauces, na capa non hai ningún 1 por 1000 da superficie de cauce. Que pasa? Que ademais colle ríos tan importantes como Miño, como Tambre, como Eo, e faltan tramos de río impresionantes. Entonces, en noviembre se empezou a toda velocidade un traballo de depuración, pero que sigue sendo un desastre. Que é importante na capa de protección de cauces? Nesa capa, primeiro, vos podedes ter un río ao lado da vosa finca e na capa non aparecer o río. O importante é que respetedes a franxa dos 5 metros, que comentábamos antes. Eso é o importante. Se a respetades, ides a poder cobrar por ela, o que decíamos, que é un elemento da biodiversidade ou da paisaxe. Respetar é non botarlle puríns. Nin herbicidas, evidentemente. Nada, ningún tratamiento fitosanitario nin puríns. Sí, mantemento, que é obriga complementaria. Respetala é dicir, se me din que de 5 metros pa aquí non podo facer isto, pum, non fago isto. Vale? Fago o que teño que facer. O sea, se o meu prado chega á beira do río, eu chego á beira do río. Co prado. Non podo labrar neses 5 metros. Se a miña finca é de terra de cultivo, eses 5 metros non os podo labrar. Teño que deixalos a un espacio natural, mantelo
que o que decimos, mantelo, que non se me desmadren al mí, tal. Non che vou repetir o dos guardias. Bueno, pois iso é importante, pero hai un problema, é que moitas veces, como iso foi feito con unha escala imprecisa, se utilizou unha cartografía de ríos a escala un 5.000, digo un 25.000. Entonces vos podedes encontrar que ides ao SISPAC e a veces o río que está na vosa finca pasa a 200 metros, a realidade é que vai por un borde da finca a 200 metros de donde realmente aparece dibuixado, ou a 100 e pico. E me decían os compañeros, no, alegar eso no, porque ya... Sí, alegar sí, porque aí temos un problema. É que os cauces non só van a ter a capa desa franxa de 5 metros, é que o cauce en sí ten un ancho. Ten un ancho de 2 metros, de 4, de 6, de 8 ou de 40, se o miño, en algún sitio. E claro, cal é o problema? Se teño 40 metros de ancho e teño 100 metros de largo, eso é unha superficie improductiva. A tecnoloxía da monitorización a vai descontar. A vai descontar. Pode aceptar os 5 metros de marxe de cauce, de franxa de protección, pero os 40 metros de ancho do río, eso é río. Así de claro. E iso vai descontar, é unha corriente de auga. Que pasa? Que vos está, se ten 100 metros a finca, 100 por 40, 4.000 metros que vos está machacando. O sea, dadevos conta da trascendencia que ten que se rectifique eso. Aí sí que tedes que facer unha alegación ao SISPAC. Ou calquer método, me dá o mismo que fagades, no primeiro ano sobre todo. Decir, oye, mira, é que por esta parcela no SISPAC aparece dibuixado este río. E non vai por aí, que vai polo outro lado. Pola cabeceira norte, sur, este ou oeste. Pero iso é importante, que tal? Porque vos está restando superficie admisible. Vale? E a máquina de monitorización vai ver unha corriente de auga, o sea, vai... Eso sí que o tedes que rectificar no SISPAC. O temos que rectificar nós. Xa están poñendo esas pilas para intentar facelo, vale? Bueno, ben, temos nas BECAN dúas, aparte desa, o resto son tipo tratamento de pendientes e toda a historia, bueno, o mismo que había. Pero estas dúas BECAN novas, a 7, rotación de terras de cultiva, que era equivalente á diversificación no pago verde, e a 8, 8.1 sobre todo, que é a porcentaxe mínima de superficie agrícola adicada a superficies ou elementos non productivos. Era a que sería equivalente basicamente ao anterior pago verde. Temos o mismo período principal de cultivo que xa aumentamos. Ben, estas rotacións, estas BECAN, son obligatorias. De tal maneira, obligatorias, aínda que vai haber excepción para... mellor dito, excepción para 2023. Bueno, quieto que fun para atrás. Rotación de cultivos. Bueno, pois, que quere decir isto? Que todas as parcelas de explotación, excepto cultivos plurianuais, cultivo plurianual é, por exemplo, a alfalfa. Vale? A alfalfa pode estar no terreo 3, 4, 5 anos, hai un ano de implantación, tería que haber unha rotación, porque previo á alfalfa debería haber algo, evidentemente, e vai haber no quinto ano, no cuarto, no terceiro, un levantamento da alfalfa. Entonces, despois da alfalfa, verá algo, outro cultivo ou un barbeito que sea. Non é normal, o barbeito detrás da alfalfa non tería sentido ningún. Como cultivo, ademais, fixador de nitróxeno, estaría desobligados a facer un cultivo que aproveite ese nitróxeno. Bueno, esa rotación se ten que cumplir en 3 anos. En 3 anos. É como dividir, ter unha bandexa para unha tarta e ter, por decirlo así, sobre esa bandexa 3 tartas de diferente tipo. A bandexa non se move, sigue aí, pero a tarta que era de chocolate, a outra de nata e a outra de fresa, pois cambian de posición. Pois iso que tedes que facer vos coas vosas parcelas. Ilas cambiando de posición para que en 3 anos cumplan esa obriga. Pero tendo en conta un detalle importante. É que se eu na miña parcela fago un cultivo principal e un cultivo posterior, cultivo principal é o que fago desde o 15 de xaneiro ou vai estar no terreo, normalmente a maior parte do tempo entre o 15 de xaneiro e o 30 de abril. E despois poño outro cultivo distinto, xa estou facendo rotación. Vale? Se xa utilizades... Por exemplo, a rotación que falábamos, un cultivo de un raigras e un millo. Xa estamos, teño raigras no inverno, teño millo no verán,
Estou facendo rotación intraanual porque a fago dentro do mismo ano. Vale? Entonces aí a rotación se acortaría. Vale? Faz isto nun ano e o ano seguinte tamén depende da porcentaxe da superficie que estés utilizando nesa rotación. Podes ter outras superficies de explotación ou outro tipo de cultivos. Vale? Bueno, e a diversificación é basicamente o mismo que tiñamos hasta ahora. A diversificación normalmente se fai e é exixible, entre comillas, a explotacións con hasta 10 terras de cultivo, que é máis simple. Se siguen mantendo, tanto nun caso como noutro, se siguen mantendo as excepcións para aquelas persoas que dediquen polo menos o 75% da súa explotación, da súa superficie, mellor dito, de terra de cultivo, ojito que é diferente, que dediquen polo menos o 75% a forraxes herbáceas, a produción de forraxes herbáceas, vale? A diversificación variou un pouquiño, tiñamos dúas, entre 10 e 30 hectáreas había unha, que era que diversificar con 2 cultivos mínimo, que o primeiro non podía superar o 75% e o segundo tiña que acadar polo menos o 25%. Aí no medio, entre as 20 e as 30, meteuse unha diversificación nova, pero que é igual que a outra. A diferencia que en vez de chegar co cultivo principal acercarte ao 75%, o que non podes é superar o 70%. Implica que tes que ter tamén 2 cultivos, polo tanto, o seguinte ten que ter entre un 25 e un 30% de superficie, vale? E despois hai a versión que era igual co ano pasado, que máis de 30 hectáreas, ou anteriores, máis de 30 hectáreas mínimo 3 cultivos. E o principal non pode superar o 70%, pero entre o principal e o segundo non poden superar o 90%. O sea, o primeiro hasta o 70%, do segundo non máis de 20%, e o resto o terceiro cultivo. Vale? Bueno, Becan 7. A quen non se aplica o tema da rotación? Bueno, a terra cultivable inferior a 10 hectáreas, os agricultores que teñan produción ecolóxica. En aqueles casos que vos falaba das excepcións, cando o 75% das terras de cultivo se empregan na produción de ervas, forraxes herbáceos ou leguminosas ou barbeitos, que xa estaríamos cumplindo. Vale? Ou tamén cando a 75% da superficie agrícola admisible é formado por pastos permanentes ou terra de cultivos dedicados á produción de ervas. Ben, na Becan 8, máis exixente, as explotacións deben adicar polo menos un 4% das terras de cultivo a superficies ou elementos non productivos. Isto é o equivalente ás anteriores SIE. Basicamente é o equivalente a SIE. Pasa que na SIE antes falábamos dun 5% e agora, bueno, se estableceu un 4%. Non hai gran variación, non? Ben, que pasa? Que podemos combinar esta obriga co o cumprimento, por eso xa estamos entrando nos ecorréximenes, co cumprimento dun ecorréxime. Entonces, ben, en particular co ecorréximen de espazos de biodiversidade, este caso no caso dos pastos, non? Na totalidade ou parte da explotación, non? Ben, si me acollo ese ecorréximen donde estou obligado sempre a que o 7% das terras de cultivo de explotación se adiquen a espacios ou elementos non productivos, que me pasa? Que, como teño xa a obriga da rotación da Becan, pois o único que me van a exigir é que cumpla un 4% do ecorréximen e o 3% da rotación, para totalizar o 7% que finalmente me obliga o ecorréximen. Vale? Nese caso, en que nos influye? Bueno, o único que estamos facendo aquí é diferenciando 2 tipos de superficies, pero que van a ter un requerimento que vai ser esencialmente o mesmo. Que vou ter ese 4% se me reduce ao 3% de superficies dedicadas a elementos non productivos, e teño a maiores, se quero cobrar o ecorréximen, que meter un 4% nese ecorréximen, vale? Cumplindo tamén o anterior. Ben, no caso de que empleemos cultivos fixadores de nitróxeno,
non se poden empregar, evidentemente, praguicidas, non? Era o mismo que tiñamos antes, nasí superficie de interese ecolóxico non podías, barbeitos ou superficie de interese ecolóxico non podías utilizar herbicidas tampouco, nin fitosanitarios, nin... Bueno, pois se debe acadar o 7% das terras de cultivo das cales as superficies de elementos non productivos serán o 3%. E o cultivo fixador, eso sí, se utilizades, normalmente os cultivos fixadores de nitróxenos suelen ser leguminosas, normalmente, vale? Legumes ou leguminosas. Bueno, pois non poden ir seguidos dun barbeito. Aquí poñemos un exemplo para un caso de 100 hectáreas, pero un exemplo moi particular. Non sei, aos xestores posiblemente vos teña interés. Vos que tedes que analizar eses porcentaxes respecto da vosa terra de cultivo, da superficie da vosa terra de cultivo e para a vosa explotación. Vale, esperemos ademais que o que decíamos antes, que a aplicación permita verificar no momento da solicitude si se cumplen. Ben, que son superficies de elementos non productivos e que, polo tanto, nos computan tanto para a BECAN como para o propio ecorréxime? Bueno, as terras de barbeito, os que falábamos antes como elementos da paisaxe, o que falábamos tamén das franxas de protección de cauces ou leitos fluviais, lindes forestais. Que é unha linde forestal? Bueno, pois unha linda forestal é unha franxa de superficie agrícola que linda con unha superficie forestal, pero que donde deixamos un marxe sin cultivar entre a zona cultivada e a zona de monte. Cal é a ventaxa? Deixo eso sin cultivar, pero cobro por elo. Interesante se o monte é voso. Por decirlo así. Se é do outro tamén, porque vai estar encantado de que non lle sementes nada ali. Ben, a que non lle aplicamos, falábamos antes de que non lle aplicamos a BECAN 7, e a que non lle aplicamos a BECAN 8. A BECAN 8 non se lle aplica a terra cultivable de menos de 10 hectáreas, ou ben as dúas excepcións que tiñamos tamén na BECAN 7, vale? Ben, diferencia entre barbeito normal e barbeito de biodiversidade. Bueno, un é o da BECAN 8, que é un barbeito obrigatorio pola condicionalidade reforzada. Que non se me olvide, e só vou tocar de paso, hai algún que sea empresario que teña contratado obreiros, traballadores na súa explotación? Hai alguén? Bueno, pois os que teñades traballadores contratados, a BECAN, a condicionalidade reforzada, incluye a maiores de integrar o tema do pago verde anterior, a condicionalidade social, e é a única referencia que vou facer. E iso é que tedes que respetar e se vos vai a pedir, o controlará, supoño que a Inspección de Traballo, nos seus casos, fará os muestreos, tedes que cumplir a normativa laboral. Se vos vai a controlar que cumplades... É unha condicionalidade máis. Tiñamos a ecolóxica, e agora temos a social laboral. Vale? Bueno, pois barbeito de condicionalidade, que é unha superficie sin produción agraria, durante un período de 6 meses, entre o 1 de xaneiro e o 30 de setembro. É un barbeito normal, pero un barbeito admisible dentro da condicionalidade reforzada, dentro da BECAN 8. Que pasa? Que nese período está permitido o pastoreo. Se permite o pastoreo. Ben, barbeito de biodiversidade para o ecorréximen é algo diferente. Tamén mantemos o período de 6 meses entre o 1 de xaneiro e o 30 de setembro, excepto no caso de instalación de colmeas, que non teríamos que mantelo, poderíamos poñelas, e ten que estar sementado con unha mestura de polo menos 2 familias beneficiosas efectos da biodiversidade. Vale? Non se poderán colleitar, se é un barbeito semillado ou sementado, non o podemos colleitar. Vale? Porque ten que ter esa finalidade de familias beneficiosas efectos da biodiversidade. E neste caso non podemos aplicar tampouco fitosanitarios nin praguicidas. Ben, importante, estamos por ahora na condicionalidade reforzada, que na campaña 2023 estades exentos de obrigas da BECAN 7, como son a rotación de terras de cultivo, pero non estades exentos aqueles que solicitedes o ecorréximen de rotación ou de sementeira directa. Non vai haber. Ojito, se vos acolledes o ecorréximen de rotación, hai que facer a rotación tanto a unha
como a outra. Non hai excepción para poder cultivar esa superficie de terra de cultivo que en principio estaba previsto que fora a barbeito. Non hai excepción. Si entro en rotación, por culpa do ecorréximen, me olvido do tema da excepción da BECAN 7. A maiores, habería que respetar as obrigas de diversificación de cultivos? No. Estaríamos exentos. A rotación sí, que temos que cumplir. A diversificación non. As terras de barbeito destinadas a cadar a porcentaxe de superficies, elementos no productivos da BECAN 8 poderán cultivarse. Pero xa temos aquí a trampa. O que non podemos é cultivalas con millo ou con soia. Pódense cultivar, pero non con millo e con soia, con calquer outro cultivo. Vale? Estas excepcións afectan a condicionalidade, pero non as obrigas do ecorréximen. O agricultor que solicite o ecorréximen de espazos de biodiversidade ou diversidade deberá cumprir os requisitos da BECAN 8 na totalidade da explotación, igual que se non houbera excepción. Igualito. Ben, non vos entro aquí, a única novedade, temos axudas, paso, a básica renta, é o antigo pago básico, esencialmente, non? Cambiaron, por exemplo, a regionalización dos dereitos, que pasamos de 50 a rexións a 20 rexións, vale? E vas a ter dereitos máis ou menos parecidos aos que tiñas, no número os mismos, pero con valores máis ou menos parecidos, solo que van estar en rexións distintas. Por certo, están publicados, e debedes ver que hai zonas, non aquí, non tanto, pero en Andalucía están que trinan, porque lles meteron, claro, tiñan dereitos, e nós tamén os temos, de moi alto valor, pero eles tiñan dereitos de altísimo valor, e pola converxencia se lles meteu un recorte bestial. Entonces, bueno, mirad os vosos dereitos, na web do FEGA, do Fondo Español de Garantía. Que? Depende de canto vaya o teu dereito. Podería ser. Non é normal, pero podería ser. E, aínda que non fora ahora, vai ser se é moi alto. Por qué? Porque se van estabilizar nunha media equivalente ao 75% do valor medio, daqui a 2026. Pero que vai haber outra condicionalidade en 2027, outra recorte posible en 2027, e a posibilidade de revisalos antes do 29. Pero claro, antes do 29 xa é na nova PAC, que se está empezando a discutir agora. Pero o mellor din, se acabou o sistema de derechos. O sea, está aí. Bueno, cal é o novo, a novedade? Hai unha axuda nova que é a axuda a renda redistributiva. Isto si me interesa simplemente mencionalo. E tedes os ecorrexímenes, non? E, bueno, despois tedes as axudas do PDR, basicamente de toda a vida, as zonas con limitacións naturais, que vos anticipo que solamente se iban a barallar axudas para zonas de montaña, pero ahora vai haber a ZLN como ano pasado. Vamos a utilizar o mismo sistema que anteriormente. E as medidas agroambientais e a agricultura ecolóxica. Bien, aí non ten maior. Mínimo importe de axuda a cobrar en pagos directos, 300 euros. Ben, aquí é unha pequena tal de grupo de cultivo 2015, as rexións que tiñamos e que pasan a ser, se convirten na rexión 3 en 2027, a 503 se pasa a ser a 17, bueno, en Galicia, das 20 rexións que hai, vamos a ter, non me acordo ahora, teño 7, dime, sí, conta. Solo unha cousa que preguntaba deso tema da reducción do importe dos dereitos, non? Ou da tal. Xa podedes consultalo na página do FEGA, hai a página do FEGA que é o organismo nacional, non? Se entrades simplemente co voso DNI e co código dun dereito que declarastes o ano pasado na PAC, calquer código DPB do código do dereito e co DNI, salevos o valor tanto que tiñades no 22 como o valor do 23, como a converxencia que vos vai ir facendo hasta o 27 de valores, é dicir, o que lle vayan subindo un pouco ou baixando un pouco con esa converxencia. Xa o podedes consultar cada un na página do FEGA, xa publicaron, creo que onte ou así. Bien, vou a pasar todo o tema, porque, jolín, ao final son a media. Sí, nada, me vou ir directamente, aquí tedes un montón de cousas, se queredes consultar, bueno, tal. Pago mozos, nada, non vos digo nada, simplemente é moi parecido, a única novedade é que para as mulleres un 15% de incremento. Xefe de explotación, nada, simplemente que o vamos a controlar, hai un cambio potente, pero non vos lo vou a mencionar agora, porque o importante é que o cambio o ides a notar favorablemente en caso de que sea aplicable. Pupón, Agriformación, Reserva Nacional, vai haber unha Reserva Nacional,
destinado aos mismos destinatarios que inicialmente tiñamos o ano pasado, pode estar vinculada a asignación de reserva nacional a determinados casos de reestructuración como aldeas modelos ou polígonos agroforestais, que son figuras propias de Galicia e poden xustificar recibir terras dai efectos de solicitar dereitos de reserva nacional. Vale, vai haber a mesma cesión de dereitos basicamente que había, co cal, e isto, eu quería acabar por aquí. Bueno, ecoréximes, realmente, vou ver tres cousas deles. É unha realización dunha práctica beneficiosa para o clima e o medio ambiente, e a práctica ten que ser máis exixente cos requisitos propios da ecocondicionalidade ou da condicionalidade reforzada. É obrigatorio ser agricultor activo, non é preciso, vos lo debe poñer aí, obrigatorio estar inscrito no Rexepa ou Rega a data do fin do prazo de solicitude única, e son voluntarios. Problema, o 23% do importe dos teus pagos directos, máis ou menos da campaña anterior, vai estar vinculada agora á realización destas prácticas. Non é necesario ter dereitos, salvo no caso dun ecoréxime en que os espazos de biodiversidade. É suficiente ter medio dereito en algúns casos. Medio dereito dá pé a varias cousas, pero en este caso non é necesario nin ter medio dereito, salvo no caso ese de espacios de biodiversidade. É un compromiso anual. Para non lialo moito máis, hai unha agroambiental que é relativamente unha rotación de cultivos na agroambiental. Vos vou a dar unha nota, porque tedes esa rotación de cultivos, pero tedes tamén algunha extensificación. Unha nota que vos fago chegar. Nas agroambientales, os requisitos se adquiren como compromisos por un período de 5 anos. Se cobra máis que nos ecorrexímenes, pero teñen unha diferencia importante. Nas agroambientais os compromisos duran 5 anos e nos ecorrexímenes 1 ano. Entonces, se eu teño problemas para cumplir a miña agroambiental durante 2 anos, perdín o resto dos anos e incluso podo ter que devolver o importe cobrado nos 2 anos. Iso é importante para que o valoredes, porque o ecorreximen, se un ano non cumplín, e vos anticipo que este ano non se penalizan os incumprimentos, pero se eu teño nun ecorreximen comprometidas 10 hectáreas e cumplín en 5, non me van a pagar as 10, me van a pagar as 5, o sea, non se vai a penalizar, pero sí vai a haber reduccións en función do nivel de cumprimentos, vale? É un detalle importante. Nin este nin o que ven, previsiblemente. E a partir do que ven, moi posiblemente, as penalizacións se inicien a partir do 50% de incumprimento. Ao final, aceptaron a proposta que fixemos casi todas as comunidades autónomas. Ben, facer varias prácticas varias prácticas de ecorrexímenes nunha mesma superficie non computa por todas elas, computa por unha sola. Ti podes facer varias. Espacio de biodiversidade, rotación, vale, estupendo, pero che computa, ou pastoreo, vale, che computa unha, ainda que fagas 4 ou 7, a 7 que hai. Hai 3 posibles tipos de superficie, terras de cultivo, pastos e cultivos permanentes. E hai que levar un cuaderno de explotación, que eso non entro na discusión, veremos, vai ser obligatorio, electrónico, vai entrar en vixencia a partir de agosto, deste ano, de agosto, outubro, 1 de setembro, a partir de agosto, vale, 1 de setembro. En formato electrónico, FEGA está elaborando algo moi rápido e atrapallado, a ver se non lo manda, para que vaya descubrindo en papel, porque teóricamente xa tedes que estar cubrindo con datos de xaneiro. O sea, bueno, isto é un desastre. Pero temos que amañalo, está claro. O sea, é un desastre, pero temos que darlle forma. A ver se somos capaces, eu penso que sí, home. Bueno, eso. Tipos de ecorrexímenes, bueno, pois, en terras de cultivo, a rotación de cultivos con especies mellorantes. É unha alternativa, xa vos la expliquei, máis ou menos. É algo máis dura que a condicionalidade reforzada e algo máis blanda que unha rotación que se contempla nas agroambientais, que non vos la comento, porque non ten. A sementeira directa, non sei, aquí non lle vexo futuro, a sementeira directa pode ter certo uso en terrenos que se dediquen a cultivo de cereal de inverno ou de primavera, pero da zona árida, porque aquí a sementeira directa vamos a buscar o trigo e o que encontramos é lavazas e de todo eso. O trigo non creo que quede ningún. O establecemento de espazos de biodiversidade, sí, sobre todo, por exemplo, se me interesa deixar, porque non teñan unha excesiva calidad, por exemplo,
No caso dos pastos de sega, pois, por exemplo, as beiras da parcela, teño que ter un 7%, deixo as beiras da parcela que teñen peores condicións, non as sego hasta pasado o 31 de agosto e teño posibilidade de cobrar a sega e cobrar tamén o espacio de biodiversidade. Bueno, non son compatibles, minto, ojo, pero sí pode ser para pastoreo. No, porque as illas de biodiversidade e pastos de sega entre sí chocan. Ojito, Bueno, vamos a seguir. Aquí vos damos unhas breves cifras, rotación de cultivos con especies mellorantes, 50% da terra de cultivo presente na explotación ten que ter un cultivo diferente do ano anterior. Pero se hai cultivos secundarios, entran na rotación. A conclusión é que temos que ter a rotación rematada en todas as terras de cultivo en 2024. Eso é o importante. Son 3 anos, se hai cultivos secundarios é menos tempo, pero hai que ter en todo. E temos que dedicar, que esta é a gran diferencia coa condicionalidade reforzada, coa rotación da condicionalidade, de que un mínimo do 10% da superficie arable ten que estar cultivada con especies mellorantes. Esta é a gran diferencia. Vale? Das cales a mitade, o sea, dese 10%, o 5% ten que ser leguminosas, pero poden estar destinadas as leguminosas a abonado en verde. Vale? O barbeito non pode superar o 20% da superficie, se pode aumentar o 30% se facemos un barbeito que, como vimos antes, pode ser semillado, e detrás dun barbeito non pode ir unha leguminosa, non ten moito sentido. O barbeito ten por finalidade unha recuperación do solo, as especies mellorantes teñen por finalidade tamén a recuperación do solo, e entón non ten sentido que nin un nin outro vayan un detrás do outro. Vale? A práctica consistirá na rotación establecida neste ecorréximen sin contar con especies mellorantes ou, alternativamente, na diversificación dos cultivos cando teñamos estas condicións, sin que o principal supere o 75% da terra de cultivo e se comprometan menos de 10 hectáreas de terra de cultivo. Vale, especies mellorantes vos aparecen aí, eso non ten maior tal. Sementeira directa, non hai nadie que faga cultivo de trigo aquí, digamos así, dunha maneira, trigo, centeo, tal, bueno. Establecemento de espazos de biodiversidade, xa o vimos, de feito, xa vemos deixar como espacio de biodiversidade o 7%, incluída a condicionalidade, temos que chegar ao 10% das terras de cultivo de secaño. Se en regadío, o 4%. Son os elementos da paisaxe, bordes ullas de biodiversidade, plantadas coas mesmas características que o barbeito plantado, e teñen que ter, eso sí, unha superficie mínima de 100 metros cuadrados. A anchura mínima dos bordes son de 2 metros e mínimo, decía o 23, 25 metros, a anchura mínima. Vale? E se poden establecer as franxas de protección de cauces que mencionábamos. Vale? Barbeito sementado con mistura de... Se admiten as misturas, é a única, se pode sementar con unha mistura de polo menos 2 familias, nada máis. No caso do barbeito, no caso do establecemento de espacios de biodiversidade, temos que manter no terreo ata 1 de setembro, non se poden aplicar fertilizantes ou praguicidas. Son espacios de biodiversidade, xa a palabra di, como vou meter eu aí un produto fitosanitario. Aí vos veñen as distintas familias, non teñen maior interés, xa vos digo que son tal. O de rotación de pastos, xa para rematar, hai que ser titular dunha explotación gandeira e hai que realizar o pastoreo con animales da explotación. Non vale que mos meta o veciño. Vale? Bueno, as hectáreas con dereito a subvención son as superficies de pastos permanentes, que son os produtos 64, 65 e 66. 64 PS, pasto permanente, o 65 PR, pasto arbustivo, e o 66 PA, pasto con arboredo. Vale? E os pastos temporais, produto 63. Pastos temporais. Non raigrás 69 ou 78. Pastos temporais. Tamén valen para pastoreo si fago pastoreo. Ben, recintos declarados con produtos raigrás, trebo, etc., solo con esos produtos non poden solicitar este ecorréximen. Teñen que solicitar o ecorréximen de terras de cultivo, coa rotación pertinente, se lles toca. Que é importante desto? Bueno, o importante desto é que podedes combinar 2 ecorréximenes.
a veces, o que poda. Podedes ter terras de cultivo con rotación e podedes ter pastos de sega ou illas de biodiversidade, non as dúas, pero si unha das dúas, e podedes ter pastoreo. Depende das vosas explotacións, a decisión a tedes que tomar vos. Un exemplo. Que? Ou 3. Si, 3 as podedes combinar. Pero non na mesma parcela, sobre parcelas diferentes. Fago un caso, unha explotación que ten unha superficie importante de pasto. Pois o pasto que ten máis cerca da casa, si ten unha superficie, o pode solicitar para pastoreo. Vale? Ten que indicarnos que parcelas compromete para pastoreo e cantos animales van a facer pastoreo nesas parcelas. Cantos animales. E os pastos, os prados que teña máis lonxe, ou incluso prados temporais 63, pode solicitar o ecorréxime de sega, si fai sega. E se ten terras de cultivo, pode solicitar o ecorréxime de rotación de cultivos. Bueno, eso era o comentario. Xa o sabemos, xa o sabemos. Eso foi, pois... No, pero é que estamos pendientes de que nos diga o FEGA se podemos ou non modificar ese plazo. Porque nos encontramos con un problema, é que en distintas charlas nos plantearon isto, pero en algunha nos plantearon cousas raras, como, e creo que non vai poder ser. Por exemplo, poder facer sega en xuño e poder facer sega en agosto. Non pode ser, porque son 60 días nun período de 3 meses que son xuño, xullo e agosto. Poderías facer non segar en xuño, segar en xullo e non segar en agosto. Podería ser, teóricamente, pero creo que non. Creo que tampouco. A ver que nos din. Poderémolo cambiar para o ano que ven. Pero hai un feito evidente, é que a xente está pensando en que se lle dá prioridade á herba seca, pero non é obligatorio, se pode facer ensilado. Entonces, haberá que aproveitar. No caso da sega, xa nos anticipamos, xa vos estou contando o detalle da sega, co cal é o tema? Claro, pero eso che vai pasar igual en xullo ou en agosto. Se che chove... No, pero claro, son 2 meses, xo sei, pero é que tes que deixar 2 meses, 60 días, mínimo. E teñen que ser 2 meses de 3, xuño, xullo ou agosto. Poden ser xuño e xullo, os 2 meses que non faz nada, agosto sí, xullo e agosto, pero que non pode ser, porque setiembre non entra. Setiembre xa, o que vaya en setiembre, xa en setiembre podes facer todo o resto. A partir de setiembre poderías facer todo o resto. O mellor venche en setiembre un tempo bo para facer un ensilado. É un ensilado, unha herba seca. Sí. Non seca, agostada. Sí, pero é o que hai, o sinto. O que sí teño claro é que hai que cumplir as obrigas. Non o puxo na oficina, sí, porque sí. Non, hubo bastante xente que non lo dixo. Pero a min chócame moito. Chócame moito. E que non puxo, bueno, se vedes a cantidad de documentación que manexamos, non ven a conto, vamos a avanzar, para tomar determinadas decisións. Bueno, pastoreo extensivo, as explotacións teñen que ser esas, a clasificación poden ser bovino, ovino, caprino, equino e porcino. As explotacións de pastoreo extensivo, produción e reproducción ou pasto. Aproveitamento con animais da propia explotación durante un mínimo de 90 días, por aclarar, nin todos os animales teñen que estar todos os días pastando, nin tes por que pastar todos os días todas as parcelas que comprometes. O que si é certo é que todos os animales teñen que salir algo ao pasto e que todas as parcelas teñen que ser pastoreadas algún día. E hai que recoller no caderno de explotación o número de animales e a data e as parcelas nas que pasaron. Non os crotais concretos, vale? Podedes xogar con vacas secas, con tal... Eu non sei se seguimos ou rematamos, porque creo que está na inauguración. Seguimos, que a mí o que me importa é isto. Vale, tedes que ter
E a ti tamén. A vos. E a vos non digo nada. Bueno, pois seguimos. Temos que estar 90 días de pasto, de forma continua ou discontinua. Xa dixen, non todos os días, en todas as parcelas, nin todos os animais. Podedes xogar algo, que xa sei que ides facer, con vacas secas, con novillas, pero tedes que ter en conta que xoguedes co que xoguedes, hai unhas cargas gandeiras mínimas e máximas. A mínima, non puntuais. A carga puntual, gandeira puntual, é a que teño eu nunha parcela contando e valorando en función das UGMs todos os animais que hai nese momento en esa parcela, tendo en conta a superficie da parcela. Non. A carga gandeira vamos a establecer a partir do tamaño da explotación. Que pasa? Que a efectos de pastoreo vamos ter en conta o número de animais que pastorean tamén, e as superficies na que pastorean, vale? Pastoreo extensivo sinalas na solicitude única a relación de parcelas de pasto aproveitada polos animales de cada explotación gandeira. Teñen que ter un rega, E hai que anotar no caderno de explotación as datas de entrada e saída dos animais de cada parcela agrícola. Dita anotación realizarase no prazo dun mes, vale? A contar desde a finalización do pastoreo. No caso dos pastos permanentes empregados, tedes aí aquí alguén que declare pastos en común? De Monte Veciñai, Mancomún? Ti? Bueno, pois que tens que ter en conta, no caso dos pastos permanentes empregados en común, será preciso que os mesmos dispoñan de código rega asociado e o rexistro en Sitran do movimento entre a explotación de orixen e o pasto en común. Non vamos a aplicar en Galicia, pero eu me temo que se nos ven unha auditoría vai ser donde vai meter o dedo, un dos temas nos que vai meter o dedo. Aquí tedes a tabla de conversión de UGMs, veredes que varían entre xeral, animales que a que aplicamos nós no caso de socorréximes e ao caso de razas autóctonas e zonas con limitacións naturais. Vedes que, por exemplo, na xeral, novillas de 2 anos ou máis de bovino, a efectos de ecorrexímenes computan como 0,8, mentras que nas razas autóctonas 1. Bueno, alegrías de la ciencia. José Luis, sí. Unha pregunta. No pastoreo extensivo, a clasificación da explotación ten que ser extensiva ou semi-extensiva, non? Sí, sí. E iso vaise controlar en función da declaración que faiga o solicitante e despois, pois... E despois Dios dirá. Vos digo por qué. Non, porque isto é unha discusión que vai máis ao lado filosófico, ten moita trascendencia, e que temos un novo Real Decreto de ordenación das explotacións de bovino. E aí se contemplan cousas moi restrictivas. Aínda que, bueno, parece ser que vamos a... que ganadería a nosa Subdirección Xeral de Ganadería ten unha certa capacidade de decisión. Entonces vamos a intentar, de alguna maneira, que aproveitar os máximos resquicios que nos permita ese Real Decreto. Vale? A clasificación zootécnica, tedes aquí o segundo correximen interesante, illas de biodiversidade ou sega sostible. Un ou outro. As illas de biodiversidade xa vos explicamos que son respetar esos espacios mínimo do 7% e tal, ben sea de bordes de superficies de pasto, ben sean elementos da paisaxe, todos esos elementos que falábamos. Se acadamos unha superficie do 7%, pois xa é importante, vale? O tipo de explotación ten que ser de produción e reproducción e tamén ten que ser, non vale se non tes ganado. Isto ten que ser explotacións gandeiras, tanto pastoreo como isto, se faz sega. Explotación de produción e reproducción. As clasificacións zootécnicas aí tedes, bovino, ovino e caprino, reproducción para produción de carne, para produción de leite ou mixta. E no equino, pois para produción de carne e reproducción mixta. As illas de biodiversidade xa o vimos, e obrigas da sega sostible, non hai actividade agraria nos pastos na sega durante os meses de xullo e agosto. Se o podemos cambiar, o cambiamos. O problema é que non vai ir a gusto de todos. A sega realizarase durante a estación vegetativa principal, primavera e a frecuencia non superará, isto sí que é tal, 3 cortes anuais nas explotacións, onde máis do 50% da superficie de pastos teña unha altitude igual ou inferior a 300 metros e só 2 cando superamos os 300 metros. Na miña zona fanse algún ano 6 cortes, na zona de Dazas, pois que só lo podes facer.
tedes, no SISPA vai aparecer a altitude das vosas parcelas, a altitude media dos vosos recintos. Entonces, si a altitude media dos vosos recintos que declaredes os efectos da práctica é inferior a 300 metros, podes facer 3 cortes ano. Pero se é superior, só podes facer 2. No. No, te quedas sin ecorréxime. E ademais vai ser moi fácil de controlar, porque se ti fas 4 cortes vas ter unha imaxe que vai ir así e así, e vai volver a ir así e así, e vai volver a ir así as curvas de produción. Vai ter 4 curvas de produción ascendentes e ¡yum!, que se caen en vertical. Automáticamente xa sabemos que fixeches 4 cortes. Xa o sabe a máquina, non o teño nin que saber eu. Bueno, por ver si... Nada, estos non ten... Nada, isto non ten maior interés. Eu creo que con isto que de antemá que é suficiente. Podemos ver algunha cousiña complementaria, si, por exemplo, vades a ter... Sí, dime. Sí. E contan igual. Un boi os efectos é un UGM. Sí, sí. Sí. É igual, os efectos é o mismo. Si pastorea, é un UGM, é unha unidade... Pasa que non... Vamos a ver, eso é pa delicatessen do norte. En España non saben o que é eso. Para eles un boi é unha vaca. Tiene cuernos e se acabou. Bueno, non son tampouco tan zopencos, non? Pero... Sí. Sí, sí. A ver. O que? Perdona, que non te... Sí. No, é unha labor de mantemento. No, pero que estás obligado ademais a facelo, de alguna maneira. Ti a partir do 31 de setembro, podes, mellor dito, non do 31, a partir de setembro, non só podes utilizalo para corte, pero podes utilizalo ben para aproveitamento, incluso para pastoreo, ou facer unha labor de mantemento, sí. Algunha cuestión máis destas? Como? Sí. Sí. Pois o mesmo que viñas facendo. O que pasa que hai unha parte que non vas a cumplir, salvo a dos ecorrexímenes que estén vinculados á necesidade de ter gando. Pero se tes terra de cultivo, podes facer a rotación de cultivo. No, o pastoreo é outra cousa. Non podes facer o pastoreo, evidentemente. Nin podes facer a sega, porque a sega tes que ter animales da túa propia explotación. Pero podes, e tes que telos tamén para sillas de biodiversidade. Pero podes facer a rotación de cultivo. A rotación de cultivo é, non teño pasto, teño terra de cultivo non dedicada a pasto. Sí, podes facer... No, porque tes que ter, para cobrar o ecorréximen, tes que facer a sega para aproveitamento para animais da túa propia explotación. Un 23% da axuda. En números redondos. Pois maravilloso, buscar un veciño que as necesite e que lle veñan ben, e despois ti el chegades ao acordo que cheguedes. No, porque a todas as parcelas novas eu che recomendo, e de verdad, eu me hincho a decirlo a xente. Teño botado horas por teléfono con propietarios, horas, para convencelos de que incluso é millor ter un documento. Nós na familia, na casa, temos terras, pero non somos labradores. Eu vivo nunha aldea, nunha aldeiña de nada. Meus sogros eran gandeiros. Non o son, circunstancias de edad e de salud. Eu non o son. Pero todas as terras que temos, logrei convencer a miña sogra de que lle fixera un documento a favor dos agricultores que a están levando. Que algún deles ten 400 vacas. Non ten por que ser ante notario. Val nun documento privado.
Sí, sí. E, ademais, non só cho digo, cho recomendo e cho agradezo. E o agricultor que as poda levar, máis aínda. Xustifícame que a trituraches. Ti me dis, mo dis. Sí, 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 e me vale. Me vale, non é un corte, e máis, non é un corte en por sí, o contrario, é un enriquecimento da terra. E ti, o que pasa que mo tens que xustificar, porque senón a máquina, que xa está volando, está pasando desde noviembre, pum, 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 vai recoller. Sí, por eso. Xa vai alá. Pois dimo por escrito. Dimo por escrito. En tal data non se fixo un corte, fíxose unha trituración e incorporación como abonado en verde. Fuera. Sí, claro, pero a máquina vai ver que ti cortaches. No, pero a máquina ve que ti cortaches, pero que non ve é para que cortaches. No, eso non o ve a máquina. No, non o ve porque non pode. Non o ve porque a máquina non sabe que está cortado. Pero tampouco en xaneiro, nin en febreiro, nin en junio sabe pa qué. Non sabe se ten unha cuarta. A máquina sabe que hai unha densidade herbácea porque lanza puntos que reportan unha información e sobre todo porque son varios sistemas, a imaxen que lle chaman de infrarroxo que é máis nítida canto máis densidade herbácea hai. Pero claro, di que ali hai herba, di que ali hai un cultivo. O que non sabe nin que cultivo hai, supono, porque estamos entrenando, pero nin sabe que se fixo con esa herba. Non o sabe. No, a máquina eso non o pode saber. Dios mío, se a máquina chegara a saber eso, entonces eu sí que me retiro, Sí, porque daquela sí que lle tería medo, No. Si segades o prado, si o triturades, si o prado se tritura para verde, o debedes de explicar. O debedes de explicar. Recomendación é, se o facedes, facelo ahora, a primeiros de ano. Ahora, e indicadeo, porque senón vos consta como un corte. E tedes dereito a 2 cortes no ano, se estades por debaixo, por encima dos 300 metros, e a 3 cortes se estades por debaixo. E claro, se ese corte non o vas a dar, pero que un corte moi xusto, ademais me gustaría que mo dixerades, que un corte para triturar, non para aproveitamento, non para aproveitamento, que un corte para dar precisamente para servir de abonado á propia terra. Canto antes, a través da banca non, pero a través da Oficina Agraria Comarcal. Decides, quero presentar isto para o meu expediente. E se podedes subilo vos ou a entidade colaboradora, que sea, pois... Sí, me valdría. Se utilizades unha máquina que ten que ser arrendada, que fai ese traballo, ostras, entonces, bendiciones. Ni máis nin menos. Aí tamén valería a foto xeorreferenciada. Sí, sí, tamén, si me van... Mira, no, ahora xa, claro... Recordade a importancia das fotos xeorreferenciadas preventivas. Algúnha cousa máis desto? Sí, José Luis, o Real Decreto de Fertilización de Solos Sostibles neste ano 2023 sigue permitindo a aplicación do plato e do abandono. Hai mantense a excepción hasta o ano que ven, hasta o ano que ven. E no ano que ven contemplábase, me parece, algunha excepción, ou non? Pois, creo que sí. Pero é unha materia que eu non levo, non o controlo, o sea, teño que miralo, pero teño diante deso bastante cousa. Saliu onte, xa vos digo, o Real Decreto de Penalizacións, me urxe moito máis, porque ademais, ollo, es así que van ter efectos. Bueno, nada máis, isto xa o comentamos, simplemente decirvos que mantemos un conxunto de axudas asociadas, tanto gandeiras como unha que lle chaman da proteína vegetal, que era basicamente os cultivos proteicos. Que pasa? Que esta axuda da proteína vegetal, se alguén dedica a terra a cultivo de legumes ou alfalfas, bezas e tal, ten unha axuda, pero ten que ter un destino humano ou animal. Para alimentación humana ou animal. Entonces, se eu teño 10 hectáreas de terra dedicada a esa proteína vegetal, non podes xustificar
que a consumides na familia. A colza vale. Teríades que ter un contrato con algunha empresa compradora. Ou incluso, se tedes as 10 hectáreas, se tedes unha cabeza de ganado, non me digades que a vaca vos consuma as 10 hectáreas. Pode consumir unha parte, pero teríades que xustificar mediante un contrato a venta, a venga unha fábrica de pensos ou alguén, vale? E despois, pois, tedes a típica axuda ás vacas de leite, tedes a axuda ás vacas de carne, aí xa o comentamos, o tema da tipoloxía das explotacións que se vai a ver afectada en algunha medida, porque a nova catalogación é restrictiva, e tedes as axudas ao cebo de tenreiros na propia Uxatos, na propia explotación, ou noutra explotación. Aí siga vendo, e para ovino e cabrún, siga vendo esas axudas. E... José Luis, non sei se queres que lles enseñemos a páxina do portal da PAC. Sí, perfecto. Porque veixo que había xente que estaba sacando fotos ás diapositivas e non vos daba tempo. Si entrades, a ver se me permite aquí. Sí. En Sí, pero eso dentro das agroambientais. Sí. Eso non pensaba tocalo, pero si as tes, pa o cabeiro ou o callobre. Foga. Vale, tides a páxina do Foga. E aquí, isto recomendo vos que lle botedes un ollo, inda que... Sí, no 23-27. Aquí, onde vos pon PAC, 23-27, portal Aí. da nova PAC. Aquí deste todo isto que falou José Luis, moito máis, é actualizado. Sí. Pois, por exemplo, queredes ver o tema do pago redistributivo, os ecorrexímenes, cales hai, cales me van a interesar. Podría entrar aquí, ver canto cobraría por cada un por hectárea, ir ao de pastoreo... Vedes aí os importes. Ver o que me supón, o que teño que facer para cada un, o mismo coas condicionalidades, o que temos que cumprir todos para cobrar a PAC. Este ano é importante que vos tedes por aí un pouco, inda que non é o máis agradable, non, ter que facer isto, pero si é importante de cara á tramitación que traiades un pouquiño non de deberes feitos, non xa na normativa, senón en revisar a solicitud do ano pasado e poder ver un pouquiño que teña a posibilidade de ver os recintos que está declarando no SISPAC, sobre todo polo tema de cauces e de cousas de incongruencias que vai haber no SISPAC, que senón é moi difícil ir finca a finca con cada solicitante véndoas na pantalla ao momento de tramitar. Ao final, o período de tramitación é o que é, e o tempo alárgase bastante de tramitación. Con todo isto, cando vos chegue o tramitador, vos teña que decir: tes 4 hectáreas que me dis que estás pastoreando, outras 3 que me dis que estás facendo erva millo, e outras 4 que me estás declarando terras de cultivo con erva solamente. Pois terías que ir aos 3 versións que decía José Luis, unha de pastoreo, para as 4 que pastoreas, outra de sega, cos 3 que solo botas erva, e outra de rotación de cultivos, que as 3 que faz erva millo. Unha vez declarado, hai que ver a declaración, entonces vai a levar máis tempo, por eso vos pedimos xa adelantado algo de paciencia, non, os tramitadores, pero sí estaría ben que, sobre o ano pasado, revisedes ben os cultivos e as fincas que eran de trotades ervas e pastoreadas ou non, simplemente eso. Que é un pouquiño botarlle un ollo vos con esas fincas e vedelo de memoria, nos levanos máis tempo que non sabemos as fincas de cada un. Perfecto. Olvidábame antes de unha cousa breve. A condicionalidade reforzada falamos, pero me pasei, cando entramos nela, de axuda redistributiva. A axuda redistributiva é nova. Que supón? A axuda redistributiva é compensar polas primeiras hectáreas da explotación. Pero, tendo en conta que se vai a calcular en función da rexión na que este, e vai haber 2 umbrais. Un umbral inicial e vai haber un segundo umbral que é donde realmente vai a ter certa incidencia o pago. Pode supoñer un 10% do importe da axuda. En principio, o podería descobrar todo sin maior problema. Hai que ter, polo menos, unha parte dun dereito. Era o que vos quería dicir antes. Vale? Sí, aquí tedes o pago redistributivo. Pois, no primeiro umbral, supongo, 16,7% do valor medio regional, non vai en relación co valor dos vosos dereitos, senón co 16,7% do valor medio regional
dos vosos dereitos nunha rexión concreta, se tedes dúas de dúas. E o segundo é o 40%. Desto para arriba, no terceiro se pode tal, pero aí non se vai cobrar nada. A quen beneficia realmente isto? En principio, a todos os pequenos, pero sobre todo os medianos productores. Vale? E é iso. Se teño pago básico, axuda básica a renta para a sostenibilidade, e teño hectáreas de terreno, xa teño isto. Corríxeme se me equivoco. Resumindo, un solicitante que tivese, vamos poñer un exemplo fácil de calcular, 10.000 euros de pago básico, máis ou menos estaría cobrando 5.000 de pago verde, non? A mitad, o 51%, máis ou menos, 5.000 e pico. Bueno, digo 10.000 e 5.000, de que son importes bastante xa decentes, pero para que seña cómodo de calcular. É dicir, eses 10.000 que cobraba de pago básico, ahora non nos vai ter de axuda, cos novos dereitos de axuda básica, non? De axuda a renta. Esa parte que perde, dices total, 10.000 máis 5.000, 15.000, unha parte vai estar na axuda a renta, outra parte vai estar no pago redistributivo, e para chegar a cobrar máis ou menos eses 15.000 de axudas directas, debería encaixar as súas fincas, casi todas as que viña declarando, nun ecoesquema, nun ecoreximen ou noutro. Esa é a idea de compensar os... Evidentemente, cada caso será un mundo. O que tiña os dereitos máis pequenos, o mellor sin ir a un ecoreximen, casi compensa todo. O que tiña os dereitos máis altos antes, baixaranlle máis agora, probablemente, e terá que ir ao ecoreximen si ou si se quere seguir cobrando máis ou menos o mismo, e outro non dará recuperado o mismo, e outro mellor acaba cobrando máis. Pero esa sería a idea de como quedaría o pago con respecto ao pago básico e pago verde anterior. Bueno, pois con estas palabras de Marcos eu creo que xa quedou todo máis ou menos... A ver, tedes dudas, sí? En apicultura, no, sigue sendo... Dentro deso, pídoche desculpas porque nós, como entidade colaboradora, non somos entidade de aconsellamento. As entidades de aconsellamento son as que tramitan as agroambientais. Entón, aí non somos tan especialistas, pero eu creo que non, que en apicultura é similar. E por agroambientais é moi similar ou é o mismo que... Prácticamente o mismo que o ano pasado. Sigue tendo albarizas máis de 1 kilómetro se son máis de 2, un mínimo de, creo que son 80 colmenas ou tal. Bueno, pois é sendo igual. Bueno, pois se non hai máis dúbidas, pois... Graciñas. Damos por rematada a xornada e agradecendo vos a asistencia, por suposto, a José Luís, non? Dicirvos que desde as nosas oficinas da banca pois estamos a vosa disposición, e o que ben dicía Marcos, este ano pois vai nos supoñer un pouco de paciencia e máis tempo para todos, por tanto, pois, bueno, pedimosvos xa por adiantado pois esa comprensión na medida do posible. Nada máis, moitas gracias a todos. Gracias.